conformidade, como xa temos dito, vamos a explicálas ademais por qué e por qué defendemos emendas alternativas a esa proposta tributaria que o Partido Popular está a facer. Pero tamén normas que teñen a ver justamente con medidas administrativas moi relevante en todos os abanos nos eidos sociais, plurais, transversais, que van ter consecuencias, claro que sí, no conxunto do noso país, desas consecuencias das que pola mañán non quería falar o presidente da Xunta de Galicia. Ben, por que estamos en disconformidade coas propostas que incorporan na chamada vulgarmente Lei de Acompañamento aos Orzamentos en materia tributaria? Bueno, pois porque o proceder tributario do Partido Popular é o seguinte. Primeiro, vostedes non queren impostos. Segundo, teño un teorema que presume del o señor Montoro e o señor Puy leva algún pleno sin reiteralo, xa yo dixen na comisión, pero gosta facer este tipo de comparación. Vostedes intentan non vulgarizar a economía, esta metáfora de que a economía pública, o orzamento público, como orzamento dunha ama de casa, non hai tamaña barbaridade, e a segunda é que é mellor que baixar os impostos e que a xente teña os recursos nos seus petos. Claro, isto é outra barbaridade máis. Vostedes falan que dese xeito haberá aforro. Non hai aforro ningún, entre outras, porque o que están facendo vostedes con esa vulgaridade, se me permite a expresión, ou vulgarización do concepto, o que fan é cargarse de facto os servicios públicos. Esa é a súa realidade. Volto a dicir que o nivel de servizos públicos dun país se determina en función do sistema tributario que temos. E volto a dicir que estamos a 7 puntos de distancia da media da presión fiscal do conxunto de Europa, pero estamos a 15 puntos de distancia dun Estado, dunha república como é Francia. A 15 puntos de distancia. Fíxense se estamos aloxados da mesma. Pero ademais é que todo o discurso que vostedes practican é falsario. É falsario. E o conselleiro volve a estar aquí, e agradezo a súa presenza. Vostedes presumen e están facendo campaña, unha mala campaña con perda de 5 escanos, como saben, efectivamente dicíndonos que van baixar os impostos. Eu dígolle que, segundo a memoria dos seus orzamentos, esa baixada de impostos vai supor un recorte de 140 millóns de euros. E a pregunta volve a ser a mesma, señor conselleiro. A vindeira Xunta de Galicia vai ter que recortar, ou díganos vostedes no 2017 a previsión que teñen, como van facer para encher ese burato que agora mesmo deixan. E o máis grave é que vostedes o están a facer nun imposto, no único imposto que temos, efectivamente directo, directo. E voulle decir, ademais, por que vostedes falsean a realidade. Baixan os impostos directos e suben os impostos indirectos. Mire, outro informe deses que... Sí, sí, mire, señor conselleiro, outro informe deses que lles gusten. Mire, efectivamente, vostedes, política do Partido Popular, marchamo nestes orzamentos, van recadar por impostos indirectos eses que pagan a Mancio Ortega, Roberto Tojeiro Fillo ou un desempregado que cobra ou desempregada 426 euros por estar en desemprego, por subsidio, bueno, pois exactamente van recadar 125,3 millóns de euros que supera o 31,5% das súas previsións. Esa é a súa política. É baixar os impostos directos e subir os indirectos. E cargarse parte dos impostos, volto a dicir, que din os técnicos de Facenda, os técnicos de Gesta, que non son, insisto, revolucionarios, que din que se cargan de facto pola política de bonificacións o imposto de sucesións, de doacións, de actos xurídicos, transmisións patrimoniais e demais. Por tanto, bueno, pois é un dislate coas necesidades que temos neste país. Por tanto, unha grande mentira é a que están planteando diante da sociedade. Ninguén lles cree, non é de verdade que fixemos campaña, explicamos todo isto, e a xente sabe perfectamente o que está a pasar. O canon cero da transmisión de terras, explíquella a quen queira. Saben perfectamente o que pasa, señor conselleiro, de verdade, que a xente non é parva, todo o contrario. Sabían perfectamente, son conscientes de que a súa política de impostos indirectos, de pagos, de repagos farmacéuticos, é real. É real. Entón, a primeira falsidade é que van deixar un burato de novos recortes por importe de 140 millóns de... Sí, señor, é que leemos os papéis, señor conselleiro. E é o que din na súa memoria. E é o que din na súa memoria, senón múdena.
Si non, o muden os técnicos. Vostede hasta aí pouco tempo era técnico. Pois non sei, muden. Pero aclárenos como van a facelo. Porque isto que nos dicía onde o señor Puy, de que non entendemos ou buscamos a cuadratura do círculo, que é imposible, señor Puy. É imposible, señor Puy. E de verdade que economistas brillantes, brillantes, están indicando que isto é así, señor Puy. Vostede non é o máis listo do mundo. E eu o respeto moito, pero non é o máis listo do mundo, señor Puy, de verdade. Ninguno. Mire, e vamos seguir coas súas políticas. As súas políticas son as das amnistías fiscais. Esas son as súas políticas. As das amnistías fiscais. Discursos respecto das políticas tributarias a este grupo, ninguna. Por tanto, volto a dicir, non compartimos o que están facendo nesta lei de acompañamento. Segundo, as súas propostas para que as mulleres e para que os homes que o desexan neste país teñan fillos, bueno, son unha burla, non me vou repetir, porque temos xa os indicadores en riba da mesa. Son fallidas, señor conselleiro. Si vostedes pretenden mudar o saldo vegetativo deste país con esas políticas tributarias, é que viven en Marte, non en Montepío, en Marte, señor conselleiro, en Marte. Ter un fillo, unha filla hoxe, unha persoa traballadora, é misión imposible, salvo que queramos traer fillos pues, para pasar fame. Igual as mulleres deste país temos que ter facer como as palestinas, non para pasar fame, senón para loitar neste caso. Igual ese plantexamento si sería viable. Ben, sigamos. Que facemos nos nese sentido? Eso que onde estaba tan preocupado o señor Puy. Claro, nos o que facemos é unha enmenda na que engadimos valor progresivo ao IRPF. E efectivamente, aí está a trampa do Partido Popular. E que nos dous últimos tramos, a partir de 53.000 euros, onde nos máis acuciamos a aportación das rendas salariais, vostedes é xustamente onde máis as baixan. Esa é a realidade da súa política tributaria. E lles decimos que non a compartimos. Se acabou, e xa sabemos, nos quedou claro onte, que ese espírito democrático en termos formais que ten o Partido Popular vai se ver hoxe reflectido pois sin aceptar ninguna das medidas nin enmendas que, por suposto, propoñemos, porque estamos, claro, nos sí que estamos fora da realidade, segundo vostedes. Temos enmendas que creemos de relevancia, e mesmo que formaron parte do discurso e do imaginario deste país e do traballo colectivo dos deputados e deputadas deste país, pois crear un corpo de policía autonómica propia. Eu non sei, igual tamén é que estamos en Marte, non o sei, estaremos en Marte, pero de verdade que repasando os debates, bueno, parece que sería de sentido común. Tamén, enmendas que teñen que ver, bueno, coa declaración de interese xeral de todos os servicios, da depuración de aguas residuais urbanas, todos, para evitar o que estamos sufrindo nestes intres. Tampouco aceptan. Tamén unha enmenda no que atinxe a historia social única, na que nos parece electrónica, nos parece que o engadido non é pouco relevante, sobre todo despois do informe do Consello Consultivo que lles dixo respecto da historia clínica e a privatización que practicaron nela, que foi brutal o informe do Consultivo, pois lle decimos que, por suposto, de facer eso, seña de xestión directa e pública, por suposto, directa e pública, para non repetir o do informe do Consello Consultivo respecto da historia clínica sanitaria. Pedimos cousas tan relevantes como o que ten que ver coa planta de gas e a revogación da autorización que trouxemos aquí o debate, exactamente o mesmo. Eso xa entendo, xa sei que esa e comprendo que non a acepten. Están defendendo os intereses do Grupo Tojeiro, levan moitísimo tempo e non van mudar agora de criterio. Tamén creo que todos os grupos da oposición fixémola o que atinxe a esa mudanza absolutamente necesaria neste país para a concesión de licencias a grandes superficies comerciais. Nos pedimos dúas cousas nesta enmenda. A primeira, incorporar unha moratoria indefinida e, mentras tanto, por suposto, a suspensión cautelar de todas as licencias que se atopen en curso e despois, con carácter mediato, por suposto, facer un plan sectorial de equipamentos comerciais, porque, señor conselleiro, é que vostede coñece tamén
cal é a situación deste país? Vostede coñece que todos os autónomos e autónomas deste país, calquera vila pequena, grande, da igual que pola que transitemos, véndese, alúgase. É imposible, señor. Bueno, yo non sei, igual vivo tamén Ferrol, estou contando unha mentira e un paseo pola barrio da Madalena, racionalista, fermosísimo, e estou soñando e non pon véndese, alúgase. Non, parece que di que todo vai genial e que os comerciais están felices da vida. Bueno, o gallá fora así. Ben, o que ten que ver coas emendas que lle incorporamos a investigación na universidade, eliminando o criterio da solvencia económica, porque vostedes pola porta de atrás están privatizando o I+D+I, discusión na que xa tivemos na comisión en distintas ocasións. E, por suposto, a supresión do artigo 41, na que vostedes fan xustamente a aplicación do dereito privado a todos os contratos de I+D+I e mesmo a adxudicación directa deses contratos, xa non fai falla que lea o precepto que o coñece. Tamén, o que ten que ver co capital social de empresas públicas, a proposta súa e que non pase, non sobrepase do 10%, e nos dicimos que non baixe do 51% para garantir que o público seña o mayoritario. Tamén, a supresión de enmendas que vostedes din, algunhas cousas bastante graves, non haberá consignacións orzamentarias en aquelas actuacións nas que non haxa unha boa execución orzamentaria. No caso da Xunta de Galicia, terían que quitar o orzamento, porque xa está aí o balance da execución orzamentaria. Pero fíxese vostede, poderíamos vernos na barbaridade de que servicios públicos esenciais, sin executar, quedaran sin cumplir por esta... Leo literalmente, sí, señor conselleiro, é así a cousa. E mire, tamén, por suposto, o que ten a ver, xustamente, a emenda nosa 23, a supresión da disposición derradeira primeira, que ten, volvo a repetir, o silencio negativo. Casualmente, vostedes, na tramitación da proposta política da Lei do Solo deste país, o silencio aí é positivo. Aí é positivo. Aí sí, pero aquí, nas reclamacións que fagan o persoal público das distintas administracións deste país, aí o silencio é negativo. É dicir, que vostedes o que queren é abocalos a que teñan que ir aos tribunais, sí, señor conselleiro, acaban de dictarse hai escasos días dúas sentenzas outra vez polas pagas extraordinarias de traballadores e traballadoras. Pero como que non? Pero sí é un feito, é real, señor conselleiro, é así. Dígolle que é verdade, lea a prensa, que de verdade que sí. Mire, e despois, na parte, nas disposicións de erradeira, terceira, nas que vostedes derrogan un montón de normas, bueno, pois nos engadimos unha derrogación, porque co seu relato e o seu discurso de que Galicia vai estupendamente ben, non caben máis recortes. E o que toca é o que lle pedimos, derrogar a Lei 1/2012 de 29 de febreiro, para que os traballadores e traballadoras públicas podan respirar. E tamén pedimos que o artigo 19 do 5º Convenio Colectivo, unha vez máis, volva a estar en vigor. E, finalmente, emenda... Pedimos a supresión do texto, porque se me, no anterior pleno, díxoseme que empregar a palabra cacicada era moi forte, pero, señor conselleiro, o que acaban de facer nese ente público que costa perto de 100 millóns de euros os galegos e as galegas para uso partidario do Partido Popular é bastante grave. Se non é cacicada, díganme como se chama, pero de verdade que parece ou resulta unha cacicada. Nada máis, moitas gracias, e como supoñemos que non nos van a aceptar ninguna enmenda con ese espírito democrático que teñen, pois quedaremos como estamos.